As instalacións que a Asociación Amicos ten en Comoxo seguen a medrar. Xa están en marcha as obras de ampliación do centro social e da residencia, que permitirán crear 25 novas prazas que se suman ás 37 existentes na actualidade. Estamos facendo que é unha parte do centro de día, porque as plazas que temos están todas ocupadas. Intentamos que todo sea perfecto. Estamos ampliando a residencia con un plan de calidade de vida moito mellor, van a ser habitacións individuales. Esta chega enmarcase na orde de axudas á Xunta para a construción ou remodelación de centros de titularidade social, da que resultaron beneficiarias 10 entidades de toda Galicia. Con estos 13 millóns de euros demoslle cobertura a 10 entidades sociais de Galicia. Destas 10 entidades sociais, Amicos é unha desas 10 que se ven de beneficiar desta nova convocatoria. A Xunta de Galicia ven de concederlle 1,2 millóns de euros para que poidan ampliar este centro residencial para persoas con discapacidade, para que poidan ampliar o centro de día e desta maneira poder dar cobertura, poder dar atención, poder dar calidade de vida ás persoas con discapacidade nesta provincia do Barbanza que eu tanto quero e da que eu son e polo tanto continuar prestándolle ese apoio permanente a todas as familias. Ademais das obras, Política Social financiará a creación das novas prazas públicas. Destaca tamén a liña de axudas para a adquisición de vehículos adaptados, das que tamén se beneficiou Amicos coa compra de 2 unidades.